Bos días a todos e a todas de novo. A verdade é que eu lamento moito que para ser un indocumentado nestes temas do mar e ser o único portavoz que parece que non se entera do mar, lle molesten tanto as miñas intervencións ao señor Balsei. Lamento moito que ese é o único profesional do mar que hai no Parlamento, porque eu non sei se é profesional do mar, o que sí sei é que é profesional da navegación. Foi capaz de navegar en política dende os profundos e escuros camarotes do Partido Socialista hasta ser o máximo responsable do Partido Popular en Lugo. Por tanto, da navegación marítima e política sí que sabe bastante. Pero, entre logo, que non llevo a consentir é que falte respeto ao meu grupo e, por tanto, a nosa xestión e a nosa actividade como membros dun sector ou parte dun sector que está sendo agredido por vostede. Mire, se vostede tuvese un mínimo de respeto polo sector, non aparecería o que se colgou onte na página web da Consellería. Vostedes saben que logo despois de moitas reclamacións deste grupo e outra oposición para que se convoquen as eleccións democráticas das cofradías galegas, esta semana deciden vostedes a convocatoria para final de xullo. E son vostedes tan indecentes e tan pouco respeto teñen pola xente do mar que colgan o modelo para a presentación de candidatura vocal das cofradías na página web da Consellería e di o seguinte o modelo: nome e apelidos, DNI, alcume co que se coñece. Vostedes teñen un modelo da pesca e dos profesionais do mar que cree que para a xente ter que identificarse ten que utilizar un alcume. Unha falta de respeto que está dando moito que falar nos portos deste país e que parece que vostede, que tantos pisos, non se decatou. Pero cando fala de falta de respeto a este grupo e as iniciativas, debería explicar por que dos máis de medio cento de iniciativas que levamos á Comisión de Pesca, tan só unha foi aceptada. Todas as demais que teñen que ver con inversión na agricultura deste país, nos nosos sectores productivos, nas rías, coa devolución das perdas ás nosas mariscadoras, todas esas rechazadas sempre co voto en contra do Partido Popular. Pero cando falamos ademais de desguace, vostedes viven en un país absolutamente alternativo. Eu quero recordar os datos. O ano pasado, solamente o ano pasado, o 42,4% dos barcos que se desguazaron no conxunto do Estado foron galegos. Pero que, ademais, desde que vostedes volveron ao goberno da Xunta, máis de 1.100 persoas abandonan o réxime xeneral do mar, abandonan o sector, desde que vostedes gobernan, máis de 1.100 persoas cada ano, porque vostedes son incapaces de darte calidade de vida e darte capacidade de traballo a ese sector. Por tanto, cando falamos de política pesqueira común, cando falamos dos fondos europeos, o que non é de recibo que a orden da Xunta sea para a paralización definitiva. Aquí fomentamos que se desguacen os barcos para que acaben de ornamento en moitos restaurantes, pero nos dá igual que todos os mariñeiros se vayan á súa rúa, pero que ademais exiximos que non volva a haber actividade, cando a realidade é que o noso país ten capacidade e necesidade de producir máis desde a nosa pesca, cando estes fondos deben de ser utilizados para o que di a política pesqueira, porque vostedes saben que unha das iniciativas da política pesqueira dos seus fondos dice a incorporación da muller ao mar. E cal é a situación das mulleres no mar deste país? Que son as que ocupan os peores postos de traballo. As redeiras, 300 euros de ingresos cada ano. As mariscadoras, apenas 450 euros de ingresos cada mes. Esa é a realidade da política pesqueira. Por iso, cando nos falamos de onde hai que utilizar as axudas, non as utilizamos para desguazar. Por que non se utilizan onde incluso esa política pesqueira en algún apartado fala? Na política para minorar os impactos negativos socioeconómicos da reducción de cuotas. Por que non se plantexan esas axudas? Por que non se fala da modernización da nosa flota? Por que non se utilizan esas axudas non para desguazar, sino para que os nosos barcos non se vayan ao pique, como se está vendo nos últimos meses? Por certo, hoxe acaba de chegarnos a este grupo que temos tan pouca iniciativa, a admisión a trámite por parte da mesa e o seu traslado á Xunta de Portavoces de Voceiros da iniciativa que conxuntamente co Bloque Nacionalista presentamos para que se faga unha comisión non permanente de investigación dos accidentes no mar deste país. Por tanto, este grupo que non fai casi nada, esperemos que se xa atendida esa petición por parte do Partido Popular e dunha vez por todas estudiemos as situacións por as que se deron esas dramáticas situacións nos últimos meses. Por tanto, ante esta situación nos plantexamos que hai dúas alternativas: continuar co desguace e desmantelación da nosa flota para que ao final sean os grandes multinacionais que exploten as capacidades pesqueiras do nosso país, ou ser capaces de invertir esas axudas en que a nosa flota tradicional, en que os sectores productivos de primeira necesidade, aqueles que están máis achegados ás nosas costas, teñan máis capacidade de traballar. Porque que sería da nosa costa se os millóns que se gastan, que se invisten en destruir flota, se investisen en poñer máis metros cuadrados de mar a producir? Por certo,
Eu quero recordarle que vostede saiu en prensa non fai moito, cando gobernaban outros, esos que eran tan malos, pedindo que non se utilizasen máis fondos europeos para desguace, sino para subvencións a nosa flota artesanal. Por tanto, espero que sea coherente, pero coñecendo o seu pasado político, vexo bastante complicado.